Reparen nesta diferenza. Cando dicimos este neno é moreno ou esta nena é simpática, empregamos formas do demostrativo con é. Pero en cambio dicimos isto non me gusta nada e empregamos unha forma do demostrativo con i. As formas normativas do demostrativo son este, esta, ese, esa, aquel e aquela, pero tamén isto, iso e aquilo en casos como isto non o quero, iso non me convence ou aquilo parece un home. Para a maior parte dos galegos, estas formas normativas con i, isto, iso e aquilo, son aprendidas e están moito máis estendidas as formas con e. Esto, eso e aquelo, que tamén son galegas. As formas normativas con i, isto, iso e aquilo, son espontáneas hoxe no territorio da diocese de Tui e na parte occidental da diocese de Mondoñedo, entre a provincia da Coruña e de Lugo, onde isto convive con esto. É moi probable que en tempos moi remotos as dúas áreas estivesen unidas. As formas isto, iso e aquilo estaban moi vivas nos primeiros textos escritos en galego na Idade Media. Tamén seguían vivas na lingua dos pescadores das dúas ribeiras do Miño en 1671. E o padre Sarmiento, que falaba como os pontevedreses, dicía a mediados do século XVIII. E isto acabado e mailo paseo tamén tuvo fin todo aquel festexo. A escolla normativa basease na tradición, no respecto a esa diferenza característica do galego e na similitude co portugués. Por iso, debemos dicir como na cántiga popular: cálate e vaite calando, cabeza de pouco siso. Mellor che fora calar e non vir acá con iso. Ben falado. Cal é o utensilio que empregamos para cortar a comida? Coitelo. Son redondos e cósense nas chaquetas para poder abotoalas. Unos botos. Ves como sabes? Pídeme Luís, un seguidor do Ben Falado, que lles explique por que me despido sempre dicindo abur. Pois é ben simple. Os meus avós aprenderon así de pequeniño. A palabra galega, abur, procede do vasco agur. E non é nada extraño, posto que galegos e vascos tivemos sempre moita relación e hai no galego palabras vascas. Falaremos un Ben Falado sobre este asunto. O curioso é que a palabra vasca agur, que como se despiden os vascos, procede do latín augurium. Aínda os italianos se felicitan hoxe dicindo auguri, así que xa ven as voltas que dan as cousas. Cando falen dunha veiga, pensen que é un terreo á beira dun río e que iso ten relación coa palabra vasca ibai, que significa río. Xa ven as voltas que dan as cousas. Abur.